Nos, dentro do Concello, empezaron a semana pasada, recibironse queixas veciñais de que tamén había presencia xa de cheiros, e foi o domingo pola tarde cando hubo un olor moi forte, un cheiro moi forte, que alarmou prácticamente a todo o entorno, todas as aldeas do entorno do río Sar, pero tamén a Bertamiráns, que é unha poboación grande. E a partir de aí, o que se fixo dentro do Concello primeiro foi que a través da empresa de augas de Ames, pois viñeron a facer unha visual antes de nada e xa detectaron que había un vertido de grandes dimensións, atoparon que había restos sólidos nas beiras do río, que había máis presencia de lodos e que as augas están como as estamos vendo agora. Entón, nun principio non se sabía de onde proviña ese vertido, aínda que se sospeitaba de onde viña. O luns cando xa, despois de indagar, porque a parte quero facer constar que hai tibieza, sobre todo, por parte das administracións implicadas, que neste caso sería tanto Augas de Galicia como o Concello de Santiago, porque en ningún momento se puxeron en contacto con nós, como mínimo para informarnos ou para decirnos se os sabían previamente ou non, ou polo menos unha vez feito o vertido, pois para informarnos cales eran a información que les manexaban para nós poder tamén ir coñecendo eses datos. O Concello que fixo foi indagar a través de poñerse en contacto coas distintas administracións, entre elas Augas de Galicia, Policía Autonómica ou Seprona, para poder chegar antes de ser publicado en prensa, para poder chegar a coñecer a orixe do vertido, que era da depuradora do Edar de Santiago, das Novas da construción. Todo parece indicar que o vertido ven donde se está facendo o trasvase entre a depuradora vella e a nova. Non sabemos se aí hubo unha mala praxis ou se estes vertidos son consecuencia de facer ese trasvase, pero sí é certo que, revisando os pliegos de condicións e os informes que están colgados na páxina do Ministerio, atopamos que sale ben definido que antes de levar adiante calquer tipo de trasvase, que sí que tiñan que facer unha serie de probas que parece ser que non se fixeron, precisamente para evitar este vertido, e tamén en outro informe indican claramente que mentras non estivera funcionando ao 100% a nova depuradora, que se está facendo por fases, pero mentras non estiveran funcionando esas fases ao 100%, non se podería en ningún momento paralizar a vella depuradora para evitar precisamente o que estamos vivindo. Como explicou moi ben Javi xa os antecedentes de como empezamos con este vertido que levamos sufrindo xa uns días, ainda que, como ben dixo el, xa levamos tempo detectando que se estaba vertendo ao Sar. Era fácil pasar de noite por riba pola autovía e pasar pola ponte que vai por riba do Sar e notar ese cheiro, pero bueno, sabíamos que as obras da depuradora que se estaban facendo que podía tamén ser vir de aí todo, non? Pero isto se agravou nos últimos días e se agravou de tal maneira que se pode comprobar como estamos a día de hoxe, xoves. Isto levámoslo denunciando ou avisando xa desde o domingo pola noite, cando nos chegou o primeiro aviso do 112 de varios veciños e veciñas que chaman por teléfono á Policía Local e a Augas de Galicia. Nos, ese mesmo domingo, a empresa municipal, Augas de Ames, fai unha inspección do que é de todo o río no tramo de Ames, con fotos, ademais, que ademais vostedes coñecen xa, que lle achegamos onde se poden ver moita fauna morta, como se pode ver o río nas condicións na que estaba, e desde ese momento nos empezamos a traballar, empezamos a poñernos en contacto coas distintas administracións. Sin obter resposta por ningunha delas hasta o día de hoxe. É certo que hoxe, por primeira vez, nos chega, fai escasa media hora, nos chega unha comunicación da Consellería de Presidencia polo informe que nos chega da Policía Autonómica, onde puxemos denuncia tamén esta semana, igual que no Seprona tamén puxemos denuncia, igual que varios escritos que lle mandamos á Consellería de Medio Ambiente e Augas de Galicia, informando e para que nos estuveran explicando, porque sabemos que si estuvo pola noite o domingo o control de vertidos facendo analíticas de auga. Ese informe da Policía Autonómica o que ven a ratificar o que todos sabemos, que hai un vertido que eles certifican xa con fotos, ademais, que xa chegou a Padrón. Xa sabíamos, ademais, eu xa falei co alcalde fai uns días que estaba en Padrón, eles nese informe certifican que está en Padrón con fotos, e, bueno, o que certifican aí é que tamén, o que din,
é que o xerente da UTE lle din que teñen permiso de Augas de Galicia para facer un verquido que co máximo que podían botar, que ao final pois é o que ten que botar unha depuradora normal, non é isto que estamos recibindo. Ante, como dicía Javi, ante a inmobilidade e a deixadez da maioría das administracións e o que estamos vendo aquí, porque isto hai que velo, eu invito a dar unha volta pegados todo ao río, decidimos presentar unha denuncia na Fiscalía de Medio Ambiente. Esta mañán presentamos esta denuncia, trasladándolle á Fiscala de Medio Ambiente toda a información e todos os informes que temos, tanto de Augas de Galicia do primeiro día como despois os que fomos recollendo, a denuncia que presentamos en Seprona. Agora ya chegaremos tamén este que recibimos da Policía Autonómica, e o plan de obra, que como decía Javier, o plan de obra é moi claro, non podían verter nada ao río, pero o que máis nos preocupa, a parte da deixadez, porque é o que digo, se este verquido en vez de vir da depuradora de Silvouta viñera dunha granxa, como pasou xa no Tamar fai uns anos, que seguramente se acordarán que houve un verquido importante por parte dun gandeiro, dunha granxa, que se lle escapou o purín, e se tomaron medidas penais, con razón, contra ese gandeiro. Se fora dun gandeiro, dunha gandería, estarían permitindo isto? Seguiríamos nesta situación? Ata agora que non sepamos, non se tomou ningún tipo de medida correctora, ni se nos informou, polo menos, ao Concello de Ames e ao resto dos concellos para baixo, porque eu estes días falei co alcalde de Brión, co alcalde de Arrois e co alcalde de Padrón, e están na mesma situación que a nós, de descoñecemento total e falta de información. Nós o que esperamos é que agora a Fiscalía actúe e se depuren as responsabilidades. Non se pode permitir nos tempos que estamos, nin por parte de Augas de Galicia, nin por parte da Aquaes, nin por parte de ninguna administración, esta deixadez, porque o río Sar xa era un dos ríos máis contaminados, sin duda, pero a pouca fauna que quedaba está morrendo. Vírono nas fotos, pero hoxe falando con a xente medioambiental me dicía que o pouco que queda, que está nos afluentes do Sar, ao final para alimentarse ten que vir ao río Sar e non ten posibilidade de alimentarse, co cal van a morrer. Nos tamén lle vamos a mandar hoxe outro escrito á Consellería de Medio Ambiente, tamén preguntándolle cal vai ser o tratamento ou que medidas van a tomar. Non só xa de fiscalización, non só de medidas, sino medidas correctoras para paliar todo isto que está pasando. Porque isto siguen vertendo. Todas estas noites seguimos tendo chamadas de veciños e veciñas que viven no entorno, aquí mesmo, ou noutras zonas do Concello que pasa próximo ao Sar, que se queixan que non poden abrir as ventanas, algunhas que xa teñen dificultades da respiración, incluso a gardería, unha escola infantil que temos en Agro do Muiño, que non saca xa os nenos ao patio por medo a que lle afecte a saúde dos rapaces, as rapazas. Entonces, nós creemos que non se está actuando, o que pedimos é que se actúe de inmediato, que se deixe de verter de inmediato, porque todas as informacións que nos chegan, as cales, pois non temos informes, pero sí que nos están chegando, é que van a seguir vertendo durante moito tempo, ou esa é a previsión que teñen, porque o que hai un problema que está entrando en carga, a parte nova, está entrando en carga e é o que fai que estén vertendo directamente miles de metros cúbicos a este río, co cal simplemente trasladarles que a deixadez e que esperamos que agora a Fiscalía de Medio Ambiente actúe, e tamén convidamos, volveré a falar hoxe cos alcaldes afectados para, se se queren sumar a esta denuncia na Fiscalía ou queren presentar a súa propia. E hoxe mesmo nos decían xa que isto está chegando a Ulla, isto vai moito máis alá xa, co cal é importante e urxente tomar medidas xa. En ningún momento recibimos ninguna chamada ni ninguna información do Concello de Santiago. Nos, neste caso, tampouco culpamos ao Concello de Santiago como tal, porque imaginámonos que a obra, aínda que forma parte de 3 administracións, se está no Concello de Santiago, pois tamén está a Aquaes, que é un organismo a nivel do Estado, e tamén está a Xunta de Galicia, e hai un director de obra que é o que ten que cumplir ou velar porque se cumpla o proxecto de obra.
polo que vemos non se está cumplindo, co cal, home, botamos en falta esa comunicación por parte do concelleiro de Medio Ambiente, o concelleiro de Ames, ou por parte da alcaldesa, a min, non a recibimos. Bueno, normal, nesta situación tampouco non é nada fora do normal, quero dicir. Tamén teño que dicir que se me olvidaba que estuvemos estes días en comunicación, en contacto tamén coa plataforma pola defensa pola plataforma pola defensa do SAR, donde mantivemos varios contactos e falamos e o concelleiro Javier pois algunha actuación conxunta falábamos de desenvolver e información tamén que eles nos trasladaron. Seguramente a plataforma pola defensa da ría da Arousa dentro de pouco habrá que contactar tamén, porque o rumbo que leva isto seguramente chegará tamén ali. Antes falabas que tiñas información, bueno, que sospeitabades que iba a durar varias semanas. Tedes alguna información así? O que están trasladando desde a empresa. Esa empresa. Sí. Correcto, miles de metros cúbicos. Miles de metros cúbicos, non, metros cúbicos, miles de litros, metros cúbicos, sí. Porque se preguntaron ya a alcaldesa de Santiago, di que non, que é imposible sabelo hasta a Comisión de Seguimento do LUMS, que non sabe o volumen. Bueno, se están vertendo metros cúbicos. Nos tamén, algo que para aportar tamén a Fiscalía, algo que decidimos xa onte falando coa empresa municipal de augas, que tamén hai que poñer en valor o traballo que están facendo os técnicos, foi nós mesmos tamén estamos facendo as nosas propias analíticas. Hoxe empezamos a recoller analíticas en 2 puntos, vamos a collelas en varias horas do día, en distintas horas do día, para tamén que se vexa como é o verquido e de que tipo é. Entendo, claro, o vertido do río arriba, hasta que zona está afectado todo? Bueno, aparte do cheiro, a nivel ambiental está afectado todo o paseo fluvial, non? Todo, non, pero que ven desde arriba, xa, ven todas as... Podedes ir a sitio en destempo, podedes parar na Ponte de Lapido, que ali é unha zona que ven xa de arriba e todo de arriba, Outeiro, Quistiláns, toda esa zona ven todo de arriba, que esta depuradora está casi no límite do concello, un pouco máis arriba, no concello de Ames, e todo o que empeza a verter, nós somos os primeiros en recibilo, pero isto despois vai seguindo todo, claro. E poden falar cos alcaldes de Brión, de Rois, de Padrón, e, bueno, xa lle digo, falei esta semana, creo que foi o martes pola noite, o mércoles, xa non recordo ben, co alcalde de Padrón, porque me chocou xa que eles habían posto un aviso tamén ese día e xa tiñan ali o verquido, e a Policía Autonómica certifica no seu informe que xa está ali, e hoxe que nos chega, bueno, falaba con persoal de Medio Ambiente e de outros departamentos da Xunta de Galicia que me confirmaban que estaba chegando a Ulles, a onde viña todo para baixo a Rede Natura, co cal é unha zona de especial protección. Acá non se está cumplindo lóxicamente esa protección medioambiental que ten que ter, co cal o verquido están facendo sin descoidando todo o que pode facer e atacando todo o que hai. Este é un atentado medioambiental moi grave, que como eu dicía, se fose noutro espacio, se fose producido noutro lugar ou por outras persoas que non fora unha administración pública ou que non estuveran implicadas en administracións públicas, seguramente estaríase actuando xa e se estarían tomando medidas tanto correctoras como medidas penais contra as persoas que o fixeron.